O Racing de Ferrol non acaba de dar o salto aos postos de promoción de ascenso porque tampouco cumpre coas expectativas. Onte volveu ceder un empate ante un rival peor clasificado. De pouco están a servir os goles de Paco Corredoira, leva 3 en 3 partidos consecutivos. En Alcorcón aproveitouse dun rexeite para marcar o 0-1 no minuto 22. O Racing gozou de máis ocasións na primeira parte, pero non sentenciou e tralo descanso ia ser incapaz de controlar o partido. O técnico Manolo García censurou a actitude dos seus xogadores e calificou o equipo de indolente. O certo é que no minuto 75 o Alcorcón conseguiu empatar tras unha pérdida de balón no medio campo e un contragolpe. Alex quedou só ante que Copiña e marcou o empate a 1. A fortuna aínda lle deu unha nova oportunidade aos ferroláns. O porteiro Raúl foi expulsado con cartón vermello directo no minuto 79 por derrubar a Projorenkovs. O Alcorcón xa fixera todos os cambios e tivo que sustituílo un xogador de campo, pero en superioridade numérica o Racing foi incapaz de poñer a proba as súas facultades como gardarredes. Terceiro empate consecutivo que deixa os ferroláns a 3 puntos do cuarto clasificado.